novembro de 2013. Cúmprese 38 anos do formal traxecto democratizador desde a morte do dictador Franco. Franco fora un militar arroupado por unha coligación de intereses económicos, empresariais, aristocráticos e relixiosos, ademais das potencias do eixo e das clases populares que sucumbiran ao fascismo. Franco botou 39 anos dicindolle á xente que fixera como a él, que non se metera en política, que se recluíra nas súas casas, coas súas familias, nas súas parroquias, que vira o fútbol e os touros e que nunca se preocupara por os problemas do común. A min ese discurso recórdame moito a ese que nos propoñen certos actores políticos e nos din que as maiorías silenciosas, nos falan de maiorías silenciosas e nos din que non nos preocupemos por nada, que todo está nas súas mans, que eles son os que están destinados a rexir os nosos destinos. Aqueles 39 anos foron, pois, prácticamente, ou sin prácticamente, foron unha mau de ferro que silenciou os povos e as nacións sen Estado. 4 décadas de illamento que pesaron como unha lousa na mentalidade colectiva e condicionaron o proceso que veu despois de reforma e que coñecemos como a transición. Eso pesou tanto que condicionou enormemente e tutelou a reforma política. Aínda que, bueno, sí que había un pobo loitador que se manifestaba nas rúas, nos traballos e na clandestinidade para lograr aquelo na disputa contra o poder que non estaban dispostos a concederlle. E así chegamos a mitificada transición. Por que recordar aquel tempo? Pois seguramente para establecer paralelismos co que hoxe estamos vendo. Porque volve a haber un conflito de intereses entre un establishment organizado e representado no bipartidismo e os tentáculos nas institucións e un pobo vagamente organizado que comeza a tomar conciencia e que exixe cambios ante esta involución democrática sin precedentes. Podemos establecer paralelismos, pois. Entón, atopámonos nunha situación de fundamentalismo liberal, onde é inviable unha reforma levada a cabo pola socialdemocracia como se levou durante toda a etapa democrática e chegamos ao que foi o Aznarato, o que foi 2010 con Zapatero e a instauración da Troika en España. O panorama actual sigue tutelado por unhas elites, unha coalición de intereses que nos di que todo vai mellorar, que todo está ben, cando é radicalmente falso, cando vemos como a realidade bate frontalmente con isto que eles din. Vemos como as baixadas de salarios son impresionantes, como hai suicidios, folgas de fame e protesta, malnutrición infantil, etc. Vemos como se proxecta unha sociedade, como a que dicían no Chile de Allende, de 2 tercios, é dicir, unha minoría que vive ben e unha gran maioría da poboación, como dicían antes da Chile de Allende, da Unidade Popular, é unha poboación que o pasa realmente mal, non? E vemos como se adían constantemente debates fulcrais para resolver esta situación. Esta situación que non pode desenmarañarse se non se fala da débeda ilexítima, se non se fala do euro, se non se fala do papel de traballo na revolución, do papel que vai xugar o traballo nesta revolución tecnolóxica, se non se fala das relacións de propiedade, se non se fala dunha redistribución, ese combate pois a evasión fiscal masiva, etc. Vemos como ante este desmoramento das estructuras actuais, ademais corrompidas totalmente, é prácticamente inviable propoñer unha reforma, unha tímida reforma. E a maneira de facer unha reforma prácticamente desde plantexamentos alternativos, digamos, revolucionarios ou máis combativos, non? Ben, chegamos a un punto, pois, onde é inviable seguir por esta línea. Como artellar un cambio político? Pois eso é o que eu quería preguntarlle aos contertulios. Como combinar a mobilización popular coa loita institucional e como artellar unha coalición alternativa de ambición que ambicione loitar polo poder ou que ambicione iniciar un proceso constituinte, ou máis ben, especificamente, uns procesos constituintes que poñan remedio a esta situación. Desde a esquerda, como esas loitas fragmentadas
intentar que converxan e iso leválo á instancia política e iniciar un proceso de cambio. Despois de 40 anos de franquismo e 40 anos dunha democracia con bastantes déficit, como volver a restablecer unha democracia real. Nada máis, moitas gracias, vémonos para o mes que ven.